facemos a 22, se non me equivoco, 21ª edición do Rally das Lentellas. É un rally que históricamente sempre o fixo Escudería Ourense, pero este ano, pois, con unha pequena colaboración, pois, ímolo facer nós. Temos 42 participantes que veñen de todo Galicia, son coches clásicos e históricos, o recorrido é por todo o concello de San Amaro. Creo que son un total de 89 kilómetros, que botaremos toda a mañán por aquí dando guerra. Temos participantes de Lugo, de Nigrán, de Ourense, da Coruña, do Carballiño, da Paradanta, bueno, un pouco de todo, de toda Galicia. Moi boa acollida por parte dos veciños, estamos moi agradecidos a eles, porque ali onde imos poñer un cartel ou marcalo, todos son boas palabras, que non sempre é así, e os participantes non podemos coller máis, porque isto van xeolocalizados. Hai un límite, porque senón non os daríamos controlado todos. Pois, primeiro, antes de nada, darvos a benvida a todos, darlle a benvida aos 40 participantes que hoxe están aquí no noso concello. Como ben decides, pois este rally enmárcase dentro das actividades de promoción cultural e tamén económicas do concello de San Amaro. O que pretendemos é que o concello de San Amaro sexa coñecido en toda a comarca, en toda a provincia, e hoxe pois volvemos a encher o pueblo de xente con 40 participantes, máis a cantidade de veciños de outros concellos que van a vir a visitar San Amaro.